cando fun ao Telemiño tamén me decían que éramos super favoritos. Creo que somos máis favoritos para a xente de fora que aquí dentro do vestuario. Creo que aquí pois somos un grupo humilde que traballamos semana a semana, vamos partido a partido. Eso que nos está levando aos resultados que estamos tendo. Despois, se pensamos máis alá do cartel, creo que nos equivocamos. Entonces, cando a matemática digan que somos campeóns, pois benvido sea, celebrarémolo. Cada partido do mundo, creo que a situación deuse así. Creo que na primeira parte tivemos 3-4 ocasións claras de Jorge para poder marcar, non as fixemos. Bueno, creo que as máis difíciles que a de Antón entre tres rivais e a de Pedro que a izquierda pola na escuadra, pois metémolas. Entonces creo que cada situación é diferente e, bueno, estamos tranquilos, confiados, sabemos a potencial que temos. Espero un partido similar ao que vimos ali en campo de terra. Eles buscarán replegarse moito, xogo directo, buscar algunha acción de balón parado e unha transición. Bueno, espero virnos onte contra o Antela e contra o Celanova. E bueno, penso que son un equipo que ainda que leve en poucos puntos é un equipo difícil de ganar. Seguro que o tribote do outro día non xogará, xogaremos con doble pivote e media punta e, bueno, basicamente porque estamos faltos de centrais, entonces Breixo pasará a central e entonces buscaremos outra alternativa no medio.